Nos últimos anos e cada vez máis as confrarías arousás están a notar unha baixa importante no número dos seus socios. Estas baixas coinciden ademais coa apertura da campaña extractiva en Noia, prevista para este próximo luns. Os produtores arousáns alugan ou compran a armadores noieses a súa embarcación, co permiso correspondente para poderen traballar nas súas concesións. A xente ven a buscarse a vida, non? Como sempre fixeron os galegos, non? Emigraron e é hora de outras rías que, por lei, teñen direito, e punto, sempre que veñan a traballar e non crear problemas, pois, porque nós se yo negamos tamén. A ver, eles saben buscarse a vida e buscar un abogado, e porque non se eu compro unha embarcación aquí, teño unha empresa aquí na ría da zona 4 de Muros e Noia, e temos problemas as cofradías, por iso, a ver, é legal, bueno, e quen alquila son os propios mariñeiros de aquí, non é outra xente, é outras cofradías, claro, se marchan, repito, non justa que marchen, pero depois volven tamén para lá, si, eles buscanse a vida, non? Trátase fundamentalmente de mariscadores de Rianxo, Cabo de Cruz, Cambados ou a Illa de Arousa. As boas expectativas para o inicio da campaña en Noia provoca que cada vez sexan máis os que decidan cambiar de aires e buscarse a vida pagando importantes cantidades de diñeiro. Empezaron a vir e alquilan aquí, compran aquí, porque pagan mellor cos aquí. Vamos dizer, o cada armador é dono da súa empresa e fai o que quere dela, non? Aí a cofradía non temos competencia ninguna por lei, non? Se o empresario daqui quere alquilar os de fora, e os de fora, como en Arosa hai pouco, sabes todos pola Martelia e todos os problemas, ojalá que se susane, pero ainda tarda, xa levamos 6 anos aí en Arosa co problema ese, sempre antes iba un, ahora van dous, antes iban dous, ahora veñen tres, porque as perspectivas son boas da campaña e a xente quere levar un máis e se cada, bueno, non sei exactamente, pero veñen uns pouquiños máis, pero todo, xa levan aquí varios anos e non hai ningún problema, sempre que veñen a traballar.